Hola a todos, xa vedes que hoxe estamos pretiño do ceo, estamos en Pacios. Por onde queda? Pois por na montaña da Fonsagrada, un lugar afastado do mundo, afastado do mundanal ruido, onde só quedan seis veciños, en no que a moitos de nós xa nos costaría adaptarnos a vivir. A única imaxe de modernidade que vimos foi a dos parques eólicos. Pero en todo caso, Pacios é un lugar precioso, no que hai anos se organizaban unhas ruadas tremendas, aquí había festa todas as noites. Un pouco porque pasaban os cegos cos seus cantares e outro pouco porque tocaba algún dos da familia do Rego. Toda unha saga familiar. Mirade, tocaba o avó, que lle enseñou o pai. O pai aprendeulle aos fillos, os fillos ao neto, e aínda hoxe en día tocan tamén os bisnetos. O protagonista do Alalá desta noite é un fillo desa saga familiar, chámase Justo do Rego, ten 80 anos. Dixéronme que era entrañable e que tiña certo porte distinguido. En todo caso, un gaiteiro maravilloso. Cando era novo, tocaba cos Gaiteiriños da Puebla, que eran un grupo que arrasaban aquí pola Fonsagrada. Despois, bueno, por circunstancias difíciles da vida, Justo tivo que pousar a gaita. De feito, chegou a estar sin tocar 30 anos. Pero non vos conto máis, mellor que non lo conte el, que nos fale de como eran aquelas ruadas, de como eran as festas na cociña da súa casa, e que nos fale tamén das luces e das sombras da súa vida, porque a vida ás veces é tremendamente divertida, pero outras veces pode ser profundamente triste. De todo se aprende, ou eso din. En todo caso, nós esta noite imos aprender algo seguro con Justo do Rego. Para entender o que a vida lle ensinou ao noso protagonista, é bo que lle botemos unha mirada ao seu mundo. Isto é Pacios, o espacio fermosísimo no que medrou Justo e que despois percorreu milleiros de veces sendo funcionario de correos. Agora aquí o rei é o silencio, pero hubo un tempo no que polas herbeiras, polos camiños e polos montes corría a música que saía da casa dos do Rego, por algo lle chamaban a casa da música. Lugar de parada, fonda e festa para cegos, curas, obreiros ou cazadores. Nesta casa sempre había comida, un sitio para dormir e algún instrumento para quen quixese participar nas festas que se armaban polas noites arredor da cociña de ferro. Así era o paraíso no que se criou Justo, no que a música espallábase por contaxio. A min a gaita gustoume sempre moito e xa digo, era xoven, íbamos por aí aos traballos do campo fuertes, igual ou cavar ou segar ou o que fora, pero despois de cenar, antes de acostarme, tiña que darlle unha volta á gaita, senón eu creo que non adormecía fácil. Tiña ese costumbre, ese vicio, é que me gustaba. Vos vistes que 80 anos ten? É que non podo creer. Está estupendo. No, pois é verdade, sí. Xa están feitos, así que Tes un cutis maravilloso. Xa non volven para atrás, xa non volven. Dicíasme, esta era a casa da gaita. Sí. Chamábanlle así. Sí, A casa dos do Rego. Aquí sempre había alguén tocando. Aquí sempre o gaita había. Quen era o primeiro? O teu avó? Teu avó foi Meu o avó primeiro. tocaba moi ben a flauta, tocaba moi ben a armónica. E tocaba un aparato que todavía non sei nin como o fixo, era un aparato que chamábanlle unha ocarina, era feito do corno dun carneiro, tiña uns dous ou tres folados, e tocaba aquel chisme bastante ben. Teu avó era como se chamaba? Meu abuelo Salustiano. Salustiano, eh? Enseñoulle a teu pai que era? Sí, José. José. Eso. Tocaba a flauta meu pai moi ben. A gaita mal, non único que lle gustou a gaita, pero tocala el. Gustáballe moito a gaita, pero tocaba moi ben a flauta, a gaita non. E ti estabas orgulloso especialmente de ser da casa da gaita, non? Sí, da bueno. Túa familia, Sí. de que sempre foi pasando a música duns para outros. Sempre. Nacestes aí cun gen Sempre, diferente. sempre. Hubo esa, non sei, serán, son tradicións familiares ou non sei que. Meu pai tamén era traste, a pesar de todo, gustáballe moito a gaita. Un día non sei onde foi, nin sei onde botou nelas, chegou un día á noite con dúas gaitas. Eu aínda non podía coa gaita, era moi pequenín. O meu irmão era 2 anos maior que eu, tampouco era un gran home, pero bueno, chegou con dúas gaitas. Dixo: "Bueno, traigo dúas gaitas", nós máis contentos que nos tocar a lotería aquí. Bueno. Foi o mellor regalo do mundo, oh, ese, non? Sí. Empezamos a tocar a gaita, os dous, cada un solo. Pero á noite xa tocábamos algo, o que sabíamos xa o tocábamos algo. Nun día? Sí, nun día. A onde fostes a tocar? Cada un pa unha herbeira ou Sí, cada un íbamos aí arriba, cada un a súa gaita, e á noite xa tocábamos algo. E o avó que dicía? O abuelo encantatísimo. O avó vía esa festa toda. O abuelo disfrutaba quizá máis que nós. Donde tocabades todos? Aquí, na cociña? Na cociña. Aquí? Era o sitio de tocar aquí, era sempre aquí. Arredor da cociña de ferro. Arredor da cociña. O abuelo O vello estaba sempre aquí. O abuelo pero, aquí. Sí, pero tiña 80 e pico de anos e estaba moi vello, pero non tuveras medo que se ouvía gaita se fora á cama, non tuveras medo. O último que marchaba de aquí era o abuelo. Hasta que marchaban todos, e acababa a gaita, non marchaba pa cama. E o repertorio ibádelo herdando do abuelo ao pai, aos fillos? Ou... Sí, bueno, íbamos recollendo algo que inventabas tú e íbamos recollendo por aí pezas dos outros e cousas así. Caracterizado por ese sonido de impacto típico da dixitación pechada que se toca por esta zona, purista, nos seus días debía ser increíblemente virtuoso, agora xa leva anos sin tocar e lóxicamente pois, vai, digamos, titubeando un pouco na dixitación e nas melodías, pero aínda así os aficionados á gaita van a apreciar en Justo un gaiteiro moi interesante que vai aportar moitísimas cousas. Eu nacín en Fonsagrada, Fonsagrada ao pueblo, porque resulta que aquí en esta casa, pois, vivían meus abuelos, e meu padre, e a miña mai. Entonces meu pai, pois, son as oposicións á Administración de Justicia, colocouse no juzgado de Fonsagrada, entonces marchamos por Fonsagrada. Ah, claro. Meu pai e a miña mai, aquí quedaron os abuelos con dous criados que tiñan a sueldo, e bueno, tiñan vacas, e tiñan ovellas, e tiñan de todo. E nosotros estábamos en Fonsagrada cando estallou a guerra. Entonces empezou, en Fonsagrada empezou a haber necesidade de cousas. Non En que se notaba? Que O sea, tan pronto estalou a guerra, xa empezou sí, enseguida, non había problema, non había que comer, non había onde comprar. Eles estaban bastante ben porque viñan aquí e levaban de aquí de todo, de comer do da casa. Pero miña mai colleu e dixo, mira, díxolle ao meu pai, díxolle, mira, eu voume pra onde os abuelos, pa casa, cos nenos, e alí temos que comer, alí aí será como sea, pero fame non pasamos. E aquí, polo que vexo, o que non ten, xa comeu. Que facíades os nenos daquela? Porque Aquí. ahora os nenos se se suben a unha árbore, cuidao que vas caer. Se non sei que, cuidao que te lastimas. Daquela non se preocupaba naide polos nenos, xa podían estar subidos a árboles, xa nada, non se preocupaba naide. E os nenos estábamos moi tractos. Desde que paraban a escuela os nenos, así que eran un pouco maiores, iban cas cabras, cas vacas ou cas ovellas os nenos. Únicamente en un pedazo do día que non tuveran as cabras, xuntaban os nenos aí, pero senón os nenos aquí, os nenos aquela era unha época mala por nenos, os nenos estaban moito no monte, cas cabras, cas ovellas, cas vacas. Ti non tiñas que facer eso? Non, eu aquí non... Nosotros tuvemos, a verdad, tuvemos cabras e ovellas un tempo moi pequeno. Meu pai non lle gustaban, e tampouco lle gustaba moito que tuviéramos no monte porque todo o día, ao mellor levábamos unha merendiña para comer no monte, pero non era mala vida. Mira, tiñades criados daquela. Sí, había dous criados. Os criados daquela que facían? Bueno, facían todos os traballos da casa, de dentro había unha señora, que eran irmáns, precisamente, os dous, o irmão, era o que andaba con meu abuelo, por aí facendo os traballos de fora do campo, e a señora, a hermana, estaba aquí con miña abuela, xa estaba maior, estaba con miña abuela aquí facendo, axudándolle a cuidar, había cerdos, había terneros. Pero ter criados xa era ter certo nivel, vaya. Non bueno, calquera tiña criados, sí, non? Sí, no, aquí non nos tiñan nadie máis. Económicamente, bueno, sin ningunha presunción, pero defendíanse bastante ben. Téñolle cariño, sí, é verdade, hai que ser sincero e dicir que é así gústame estar aquí, e teño medo aos ruidos, non sei. Aunque eu non son moi calao, que son moi lentia, pero bueno. A ver, Celia. Ven. Ven que vamos coller as berzas para facer o caldo. Vamos facer? A horta. Poñemos unha lechuga, bo. Temos unha propiedade grande, pero agora está, pois, vamos poñendo algunhas estamos poñendo árboles e outras están así a nada, e traballamos terras toda a vida, sí. Sempre poñemos unha lechuga, unha pataca, unha cebola, e pasamos o rato. Xa se ve o traballo. Ahora xa se ve como se fai. Como facemos nós. Outros ao mellor fan de outro xeito. Aquí non se regan con nada máis que ca agua que cae del cielo, non. Non é necesario nin regalas nin nada de nada. Xa ela chegou as postas por unha semana. Naquel Pacios? Como era? Como recordas? Habería moitos máis veciños, imagino? No, éramos veciños, todos os días éramos 10. Pero eran unos veciños que en casi todas as casas eran 10 ou 12, eh? Claro, Sí, había 10 casas pero con 12 personas. Sete ou oito fillos tiñan todos os matrimonios aquí. máis ou menos da miña edad, coincidiu aquela edad que éramos máis ou menos. Eu acórdome cando aquí éramos en 10 veciños, éramos 117 veciños, 117 personas aquí, en 10 En 10 casas. En 10 casas nada máis. E que máis cambiou? Cambiou que hai pista, cambiou que hai un parque eólico aquí pegado á túa Bueno, casa ahora, mesmo. hombre, con respecto a aquelo, cambiou todo. Aquela nin había agua na casa, non había luz. A luz, pois, puñémola fai moi poucos anos. Aquí, este foi o primeiro pueblo en Fonsagrada que tuvo luz, aparte de Fonsagrada. E ti recordas o primeiro día que lle deches a chave da luz e había luz? Sí, me acordo. Acórdome E como foi ese momento? Acordo, emocionante, moi emocionante. Estaba a miña mai aquí na cociña, entonces veu o electricista que pararan aquí nesta casa, sete ou oito rapaces que traía con el, e era, non sei que ruidos, que tipo de ruidos, fixo el aí á porta para chamarlle a atención a miña mai no momento que veu a luz. E díxolle, eu sentí un ruido e ahora vexo as bombillas, díxolle, acórdome daquel tal, e díxolle, usted non sabe, pero a luz cando chega a primeira vez chama á porta, e foi o ruido que oí usted. Hai quen dice que estropean o ambiente, eu, sin embargo, paréceme que non, porque vese algo vivo aí, que senón non se vía nada. Se desaparecemos as personas, polo menos que haxa algún aparato que se mova. Aquí había unha festa grande, que chamábanlle Pastora, que era o día de Pascua de Resurrección, o día o final da Cuaresma. Había a tradición de os paisanos viñan con limosnas de lenguas de cerdo, cordeiros, cabritos, e facíase, tiña unha limosna, a imagen esta moi grandísima, de moitos cuartos. A recaudación daquel día daba para a orquesta, para foguetes e para todo eso. Era a festa máis grande que había en todos estes pueblos de arredor. E bueno, como todo, un día acabouse. Ahora mismo hai xente en seis casas, nada máis. Eso. E bueno, chamámoslle xente porque estamos vivos, pero xa logo non somos nin xente, somos en cada casa un par de vellos, nada máis. A min dáme pena, non cabe duda, porque me gustaba esto, dáme pena que se acabe, e eso, pero que lle vas facer? É así, é. Hai que comelo como ven, non hai nada que facerche. Os que saben de música din que Justo sempre dominou a gaita con moita elegancia e que ten a capacidade de adaptarse a calquera tema. Unha cualidade curiosa porque os gaiteiros de zonas rurais e afastadas adoitaban tocar pezas súas e ao seu estilo. Justo, en cambio, sempre se deixou influenciar polos grandes gaiteiros da época, como os Morenos de Lavadores, os Cruceiros ou os Irmáns Portela. Así que as pezas de moda sempre estaban no seu repertorio, ás veces da maneira máis curiosa. Esta que oídes, por exemplo, é a Foliada de Luxán dos gaiteiros de Soutelo. Justo escoitouna nun disco grabado en Galicia, pero que chegou a Pacios desde Bos Aires. Dúas irmás de meu pai marcharon por Buenos Aires e viñeron unha vez de vacacións e trouxeron unha gramola con 100 discos. Con 100 discos? 100 discos. A maioría eran todos xa de gaita galega e asturiana, que xa foran de aquí, para Buenos Aires, a comprálanos alí e trouxéranos pa aquí. Mira que bonito, compraban discos galegos de Buenos Aires e traíanos pa aquí. Eles compráranos alí. Virades algunha vez unha gramola? Nunca vira naide, no. Bueno, que pasada, non? Vir... <laughs> Como foi eso? eso? gramola tocaba seguido aquí ás noites, Sí? había sempre xente aquí. Miña mai gustáballe tamén a música moito. Pero a veces xa la aburríamos tamén con tanta música e con tanta tropa, porque todos os días aquí Esta casa, había... canta xente había nesta casa? Porque estásme dicindo que sempre había alguén a dormir. Había moita xente aquí, moita xente. Paraba moita xente aquí, xente, meu pai como eso, estaba en Fonsagrada, conocía a moita xente, viñan aquí moitos amigos del, uns dunha forma ou outros doutra. Despois, bueno, quizá a miña mai pois era unha muller que facía moi ben de comer, non tiña ningunha pereza para facer de comer para quen viñera, non... Viñan os cegos aquí, non viñan? Viñeron sempre. Aquí E como é que viñan aquí? Aquí non había feira nin nada. Por que viñan os cegos aquí? Porque os cegos viñan, pois, mira, aquí, por exemplo, os cegos viñan, eu acórdome de dous ou tres, un aínda non hai moito que saliu algún disco del, chamaban o cego dos Vilares. Sí, o cego dos Vilares. Bueno, viña moito por aquí, había outra señora aquí debaixo de Sagrada, chamaban a cega de Noceda, viña tamén por aquí moito. Por qué? Por qué pasaban por aquí? Viñan cun violín, en cada día paraban nun pueblo. Ah. Cada día. E dormían nunha casa. Aquí, por supuesto, casi sempre viñan parar aquí como era a casa da gaita, pois viñan parar aquí. Esta era a casa da música, a casa da gaita. E á noite, pois, xuntábanse todos os rapaces e as rapazas do pueblo e de todos os pueblos do arredor. Canto tempo tocaban? Toda a noite, un rato? No, empezabas despois de cenar e hasta as 3 ou as 4 de mañá había... Vaya festazas facíades, Sí, eh? sí, había festa. No inverno casi todos os días. Todos os días? Sí, casi todos os días había ruadas. Non era aquí, era no outro pueblo. Casi todos os días. E bueno, dábaselle cada un, daba a voluntad, un daba unha peseta, outro daba 50 céntimos, que tampouco a xuventud tiña entonces cuartos pa pagar así moita cousa, pero bueno, o vello xuntábase coa 50 ou 60 pesetas e iba contentísimo. Ti falas deso con alegría. Porque me gustaba aquelo. Sí. Para nós, para a xuventud, era a única opción de televisión que había, non había outra. Nosotros despois, cando éramos medio mocetos, foi cando empezamos a tocar a gaita con ese grupo da Puebla que lle chamaban, bueno, entonces sí, había un señor en Ponferrada que tiña un salón de baile e íbamos todos os fines de semana a tocar allí nosotros. Os gaiteiriños de Puebla, estamos falando desa iba época. Unha, traía sempre, casi sempre unha orquesta e nós e alternábamos, e bueno, si tocaba a orquesta nós bailábamos e ao revés, se tocábamos nós bailaban eles, o sea que... Canto vos pagaban nun salón de baile por ir a... Que ibades a tocar os domingos pola tarde os... Sí, os domingos. Canto vos podían pagar? Bueno, máis ou menos eran sobre 50 pesetas naquela época, era o que cobrábamos cada un de nós. Bueno, estaba 50 ben, pesetas. eh? Coño, os sueldos daquela eran de cuatro, dun señor cavando a duro eran de cuatro pesetas ao día. Antonio Fernández Paradiñas pros amigos segue compartindo bos momentos con Justo. Levan moitos anos xuntos. De feito, Paradiñas era o bombeiro dos famosos Gaiteiriños da Puebla, un grupo que estivo en activo na década dos 40 e no que Justo e o seu irmán Manuel tocaban a gaita. Foi unha época gloriosa. Témolo pasado moi ben, eh? E axudar a pasar a moita xente tamén. Porque daquela sentíase a gaita tocar e a xente salía ao baile. Acordábamos daquela entre nós de botar unha rapaza en cada sitio que fóramos tocar. Sí, despois deixábamos casi unha amiga fijo, unha amiga en cada sitio que íbamos tocar e xa lle prometíamos que volveríamos. E volvíamos. E a gaita sigue gustando, eh? Porque, mire, fai poucos días fomos facer unha comida á Meira, había uns madrileños e foron encantados, enchéronse de aplaudir a montón. E arrimáronse tamén outros andaluces e gustáballes a gaita como se foran galegos. Non querían que parásemos de tocar. Modesta aparte, era un grupo, eu creo que moi bon, eh? Sonaba maravillosamente ben. Nosotros, ao mellor, pois, surgíanche ideas de unha peza, dunha comiñeira, dunha cota, entonces practicábamos aquí na casa, madre mía, íbamos a Puebla a ensaiar todos os fines de semana, ou nos alí ou eles aquí. Bueno, se chegábamos nos alí, levábamos unha peza ou dúas ou tres nosas feitas. Compostas por vós. Compostas por nós. Tocamos desde 41 ao 48. Que marchou o primeiro, o que tocaba o clarinete para a mili, e resulta que era, aquel era no 47, meu irmão era do 48, outro que lle chaman Paradiñas que toca o bombo, 49, eu do 50 e outro do 51. Erades casi de quintas seguidas. De seguidas. E dixemos, bueno, pois en 6 ou 7 anos xa non nos vemos a xuntarnos nunca, acabouse o grupo. Ese foi o remate. Sí, a mili acabou co grupo. Acabou con nós. Vaya por Dios. Eu en 30 ou 40 anos non volví, nin tuve nin gaita, nin volví a coller a gaita na mão, nin nada. Non te creo. No, pois de verdad. 30 anos? Sí, máis de 30 anos. Nin gaita, nin toquei, porque resulta que despois ocurriu que morreu aos 26 anos, morreu meu irmão. Entón aquí acabou a gaita na casa. Meus pais non podían oír nin a gaita, nin acordeón, o acordeón tirouse os discos, pudriron todos aí, o acordeón tirouse nunha hucha hasta que pudriu aí, nin pareceu máis gaita, nin nada. 30 anos. Bueno, despois formouse unha comisión de festas en Fonsagrada de rapaces da nosa época. Pois tedes que amenizar as festas deste ano vosotros. Outra vez. Cantos anos tiñades daquela? Outra vez. Oi, pois eu xa tiña 50, 50 e tantos. Pico, 50 e moitos. E levabas 30 sin tocar? Máis de 30, sin tocar nada. Ui, que aventura! Bueno, xuntámonos un día aí, e resulta que había un rapaz aí en Fonsagrada que chaman o Pando, non sei se che sona. Sí, Emilio do Pando, o Emilio, que toca bueno, a trompa. Bueno, pois resulta que a xastre, traballaba tamén en Correos, como a min. Sí. Tiña unha irmá que era costureira e dixo, bueno, pois non pasa nada, os traxes fago eu. De galego fago eu, e miña irmá. E o Jaime que dixo, bueno, pois as gaitas fago eu. E formouse outra vez o grupo. E como foi? Co Juan, con Jaime, eu e o Pando e un sobrín que tocaba o tamboril. O Pando, o bombo. Como vos foi? Moi ben estupendamente. O de volver a coller a gaita como foi? Nada, estupendo. Empezamos a tocar as gaitas e tocábamos exactamente igual que había 30 anos. Anda xa, pero ensaiastes. No, apenas. E como desenferruxaches os dedos? Ai, no, bueno, non sei. Como agora, atropellado todo, que é o que fago agora, atropellar Pero a todo. música seguía na cabeza, non? Sí, e gustarme. E nos dedos. E gustarme tamén. Sí, no, os dedos agora non obedecen ben o ordenador, os dedos agora non son o que eran. E a ti o que máis che gustou tocar sempre foi a gaita? A gaita, sí. Eu a gaita. O acordeón nunca me gustou porque eu non sei se era o que estaba dicindo non sei se era máis nervioso antes que agora. Eu quería facer co acordeón o que fixen ca gaita, collelo un día e tocar, e tocar á noite, claro. A gaita. E co acordeón non pude facer eu, xa cabreábame con el. Collío e non me salía o que eu quería e tiraba e ala. Que a gaita sí, sempre ben. A gaita sí, a gaita sempre me foi ben. Donde che gusta tocar? Bueno, gústame tocar en cualquier lado, sempre con outro, nunca solo. Non che solo, gusta tocar solo, por nunca qué? me gusta. Pois non me sona a gaita a mí solo, non, solista, non. A verdad será tamén porque non tiña costumbre, porque nunca toquei solo. A vida que fai Justo agora é tranquila, pero hai unha viaxe que repite todos os días desde hai 50 anos, en todo terreno e con traxe e con sombreiro. O asunto non é de traballo, senón de pracer. E cunha voltiña para arriba e outra para baixo, xa sabe se todo está en orde. Bueno, xa están vistas. Moi rica, a mel de aquí é moi buena, moi buena. Ten, desde logo, ten moita fama a mel de aquí, sí. Recollo mel para amigos, para familiares, para todos, bueno, dan. Eu creo que o día que quede sin eles van sentilo eles máis que a min, porque eu se quedo sin elas, pois é por gusto, e os outros van notar a falta da mel de Pacios. Un día non os vou cuidar seguramente, aunque os cuide outros 50 anos, despois igual paro, eh. O que vai pasar non podemos velo, pero o que pasou sí. E cando Justo mira atrás, sempre atopa a Celia. Levan xuntos desde que eran moi noviños, casáronse e xuntos viviron como prometeron, cuidándose nas alegrías e nas penas. Tiveron dunhas e máis doutras, pero resistiron. <laughs> A comer. A eso. Levas con Celia casi 60 anos, 57. Sí. Coñeceste vos tiñades 15 anos, máis ou menos. Máis, menos de 15 anos. E sigue sendo tan guapa como daquela. Sí, pois pa min sí. Sí. Teño que reconocer que sí. Estamos. Eu creo, eu para ela quizá máis, porque ela está demostrando cada día que está máis enamorada do vello que aínda co vello da vella, o sea que. E como che demostra? Eu, pois non o sei, con mil ela mellor que a min con mil detalles, porque está pendiente de min pa todo, por si de comer, por si de cambiarme, por si de estou ben, por si de estou mal. Está pendiente de min, eu creo que non vive. Dache mimos? Demasiado, eu creo que sí. Estás mimado, hai que reconocer que é verdad, sí. <laughs> E ti a ela non lle das mimos? Sí, bueno, pero menos, eu son un pouco máis, como dicimos aquí nesta zona, son un pouco máis toxo. Máis toxo, sí. <laughs> E bueno, con 80 anos ahora xa egoístamente necesitámonos máis un ao outro, porque claro, está, e sobre todo ahora que estamos moi solos. Se non nos leváramos ben en todas esas cousas, pois sería fatal. Sin embargo, non, bueno. Tocas algunha vez para ela? Eh? Tocas algunha vez para ela? Ben, si, toco a veces, sí. E gústalle, no, a gaita gusta. A vida está chea de luces e de sombras, de alegrías e de penas profundas, non? Sí. De todo temos. E ti tuveches unha época moi dura tamén cando morreu teu fillo foi a máis dura de todas, eso, algo que non podo nin siquiera recordar, porque non faime daño. Pero, porque eran como son, supoño eu que serán todos os pais e fillos, moi queridos, pois tiña moita ilusión con nós, demasiado. Ti só tiñas ese fillo, ademais. Non máis que ese. Claro, eso non se supera nunca, non? No, eso non pasa non, nunca, eso non. A veces collo gaita e empezo a tocar, e estou tocando ese cuadro solo e a veces cando me apetece un pouco, recórdome, tiro ca gaita, non. Podo seguir. E bueno, a vida que ten esas cousas, por eso pasou por xa por tantas cousas. E cando un lle pasa eso, a que se agarra, Justo? Pois non o sei, eu non podo dicir nin siquiera a que me acollí, nin que foi o que me deu ánimos para seguir, non o sei. A vida que che dice, pois hai que seguir, tens que facerlle frente a estas cousas. Bueno, despois, hasta certo punto, quedaron os netos moi pequenos, todos os abuelos tuveron Que botar man. colaborar, claro, coño, tamén. E en eses momentos, esa cousa que se chama fe, Sí. medra ou vai ou todo ao contrario? No, eu creo que me foi moito abaixo, eh. Eu perdí moita fe. Perdéchela. Sí. Eu era, teño que dicir, porque resulta que meu abuelo pois tiña un irmao cura, meu pai pois tiña outro irmao que tamén estudiara pa cura, o meu padrín de pilas tamén era un tío meu, era tamén cura, o sea que unha casa donde a meu abuelo era muchísimo religioso, e nosotros tamén, meu pai tamén. Pero eu perdí moita fe, en ese sentido, custoume moito caro volver á misa, eh? Moito caro. Iso non é verdad que hai arriba un Dios que mira a todos iguales, eso é mentira. Aínda hoy teño dudas que si é verdad eso. Nesta foto podemos ver a toda a familia. Estes pequenos son os netos. Dos dous foi Pablo o que seguiu a tradición musical. Hoxe é profesor de piano no conservatorio en Zaragoza e o avó está especialmente orgulloso de enseñarlle a tocar a gaita e de transmitirlle o gusto pola música. Cando ven tocades xuntos? Sí, tocamos a veces, sí. Tocamos a veces, sí. E tocamos a veces eu a gaita e el o piano aí. Polas noites ou cando? Como é ese momento? Cando coincide? Quen di vamos a tocar unha peciña? El ou ti? Aí está o problema, sí. Quen no di? El ou ti? Vamos tocar unha peciña? No, a el gústalle muchísimo a música, porque el vive de eso, non, eso non foi o del sempre. Sí, a música, o sea, no entorno familiar, pois fomos todos muchísimo inclinados á música, muchísimo. A todos nos gustaba moito. Meus abuelos, meu pai, meus irmãos, ahora o neto, a toda a tradición sigue. A música en esta familia, pois, foi algo importante sempre. Tiñamos ese vicio, máis que nada un vicio. E fómoslo alimentando mentres se pudo. Que curioso, algúns chámanlle paixón ou sentimento, pero Justo á música chámalle directamente vicio. Un vicio moi saudable para o espírito. El herdouno e por iso nesta casa aínda segue soando a música. Leva na cabeza para todo ata cando vai de caza. Outro vicio. O meu abuelo era cazador, meu pai tamén, e eu tamén, e o fillo tamén. Todos temos todos os mismos vicios. Eu teño matado muchísimas perdices e muchísimas lebres. Ahora máis que nada, jabalí e algún corzo que outro, nada máis. Incluso aos lobos teño ido, cando era xoven, pois a xa chamaban terra de lobos, aquí había muchísimo lobo. Comían todo, comían as cabras, as ovellas, comían todo. Eu xa me tocou de matar tres ou catro naquelas fechas. Ala, vale logo. Terminar moitas veces e volver a empezar de novo outras tantas. Foi así sempre. Dicían, bueno, pois acabouse a gaita, aquí non se toca máis. Bueno, pois dalí a un tempo surgía outra cousa, volvíamos a empezar e seguimos volvendo a empezar. E aquí estamos. Todavía con ganas de seguir tocando a gaita e non sei aínda no futuro como será. Porque eu non, como teño mala uva, pois non me quero entregar polas boas. Quero seguir. Pescadores ou cazadores, nesta casa sempre había comida, un sitio para dormir e algún instrumento para quen quixese participar nas festas que se armaban polas noites arredor da cociña de ferro. Así era o paraíso no que se criou Justo, no que a música espallábase por contaxio. A min a gaita gustoume sempre moito e xa digo, era xoven, íbamos por aí aos traballos do campo fuertes, igual ou cavar ou segar ou o que fora, pero despois de cenar, antes de acostarme, tiña que darlle unha volta á gaita, senón eu creo que non adormecía fácil. Tiña esa costumbre, ese vicio, é que me gustaba. Vos vistes que 80 anos ten? É que non o podo creer. Está Teño, estupendo. No, pois é verdad, sí. Xa están feitos, así que Tes un cutis maravilloso. Xa non volven para atrás, xa non volven. Dicíasme, esta era a casa da gaita. Sí. Chamábanlle así. Sí, A casa dos Dorrego. Aquí sempre había alguén tocando. Aquí sempre o gaita había. Quen era o primeiro? O teu avó? Teu avó foi Meu o avó primeiro. tocaba moi ben a flauta, tocaba moi ben a armónica. E tocaba un aparato que todavía non sei nin como o fixo, era un aparato que chamábanlle unha ocarina, era feito do corno dun carneiro, tiña uns dous ou tres folados, e tocaba aquel chisme bastante ben. Teu avó era como se chamaba? Certo porte distinguido. En todo caso, un gaiteiro maravilloso. Cando era novo, tocaba cos Gaiteiriños da Puebla, que eran un grupo que arrasaban aquí pola Fonsagrada. Despois, bueno, por circunstancias difíciles da vida, Justo tivo que pousar a gaita. De feito, chegou a estar sin tocar 30 anos. Pero non vos cuento máis, mellor que non lo conte el, que nos fale de como eran aquelas ruadas, de como eran as festas na cociña da súa casa e que nos fale tamén das luces e das sombras da súa vida, porque a vida ás veces é tremendamente divertida, pero outras veces pode ser profundamente triste. De todo se aprende, ou eso din. En todo caso, nós esta noite imos aprender algo seguro con Justo Dorrego. Para entender o que a vida lle ensinou ao noso protagonista, é bo que lle botemos unha mirada ao seu mundo. Isto é Pacios, o espacio fermosísimo no que medrou Justo e que despois percorreu milleiros de veces sendo funcionario de correos. Agora aquí o rei é o silencio, pero hubo un tempo no que polas herbeiras, polos camiños e polos montes corría a música que saía da casa dos Dorrego, por algo lle chamaban a casa da música. Lugar de parada, fonda e festa para cegos, curas, obreiros. Hola a todos, xa vedes que hoxe estamos pretiño do ceo, estamos en Pacios. Por onde queda? Pois por na montaña da Fonsagrada, un lugar afastado do mundo, afastado do mundanal ruido, onde só quedan 6 veciños, e no que a moitos de nós xa nos costaría adaptarnos a vivir. A única imaxe de modernidade que vimos foi a dos parques eólicos. Pero en todo caso, Pacios é un lugar precioso, no que hai anos se organizaban unhas ruadas tremendas, aquí había festa todas as noites. Un pouco porque pasaban os cegos cos seus cantares e outro pouco porque tocaba algún dos da familia Dorrego. Toda unha saga familiar. Mirade, tocaba o avó, que lle enseñou o pai. O pai aprendeulle aos fillos ao neto, e aínda hoxe en día tocan tamén os bisnetos. O protagonista do Alalá desta noite é un fillo desa saga familiar, chámase Justo Dorrego, ten 80 anos. Dixéronme que era entrañable, que tiña.